Eu son José María Baso e traballo para a empresa Properdis do Grupo Amicos. Estudiei a carreira de Enxeñería Técnica Forestal en Pontevedra, fixen o máster en Prevención de riscos laborais tamén na Universidade de Vigo, e logo tamén fixen o ciclo de capataces en Lourizán. As asignaturas de estudiar, pois, leva o seu esforzo. Igual me costa o doble de tempo que a outros compañeiros. Cóstame, non son capaz ni de copiar nos exámenes porque póñome moi nervioso. O Asperger ven sendo autismo inteligente, que pudo ter persoas como Einstein ou Tim Burton. Unha experiencia máis que pode vivir unha persoa, aínda que sexa un ano. Que temos unha forma de pensar diferente e de afrontar a vida diferente tamén. En particular, a min gústame ter unha rutina. Ás veces gústame sair da rutina tamén, pero para traballar gústame ter unha rutina, ter un orden. E logo somos moi tercos, porque vemos unha cousa e logo temos lenguaxe estereotipado. Gústanos unha cousa e logo a repetimos 100 veces. Os que temos Asperger nos soen gustar 4 ou 5 cousas, e desas 4 ou 5 cousas sabemos moitísimo delas. Somos algo pesados nun tema. Miña nai tamén axudoume moitísimo, e logo tamén tiven axuda de psicólogos, e logo de compañeiros, profesores, moitísima xente. E logo tamén a dedicación que lle dedico tamén. Teño que traballar con rutina de traballo. Son bastante metódico e gústame facer as cousas bastante ben. Os cambios temos que adaptarnos previamente, temos que preparar os traballos con antelación, sairían as cousas peor sempre. Pero as institucións penso que se comportan bastante ben, poderían comportarse mellor. Pois que hai moitísimas persoas que teñen Asperger que poden facer moitísimas cousas. Hai que non rendirse, vivir a vida, traballar todo o que se poida e non rendirse nunca. As cousas pódense sacar un só ou con a axuda dos compañeiros, e que non se pode renunciar a case nada se tes Asperger. Gustaríame facer cousas novas tamén, a parte do monte tamén. En Amicos hai moitas cousas que se poden facer. Estou aberto ao que se pode facer.